Ola, bos días a todos. Chámome Graciela, veño desde Muxía. Levo traballando moitos anos en outras empresas. E un día cheguei a casa e dixen a miña parexa: vou montar unha empresa de limpeza. E di miña parexa: pois adiante. E bueno, levo desde abril aberto, adícome a oficinas, a casas, a pisos, a fines de obra. Son moi barata. Axústome a xente no que poida pagar. A nada. E onde me queren, aí estendes os meus produtiños, as miñas tarxetas, e vou camiñar a furgonetiña e adiante con todo, con estas maíñas, limpo que faga falta. A nada máis. Gracias ás axudas Emega. Gracias ás axudas Emega, a ver se podo aumentar a miña empresiña. E bueno, nada máis. Gracias a todos por vires, por atendernos e sodes moi boas.